Benvidos, benvidas a un novo vídeo de Ciga Ensino, onde imos analizar os cambios que recolle o borrador de modificación do Real Decreto de Acceso unha vez que pasou xa pola Mesa Sectorial de Negociación. O borrador segue mantendo dous sistemas de oposición que analizamos a continuación. Imos, pois, analizar os dous sistemas anteriores. Por un lado, temos o concurso de méritos, no que se valorará a experiencia ata un máximo de 7 puntos, tendo en conta que se valorará un máximo de 10 anos a razón de 0,7 puntos anos se a experiencia é na especialidade do corpo ao que se opta. Na imaxe que estades vendo, tamén recollemos a puntuación outorgada no caso de que a experiencia fose en distinto corpo ou noutros centros que non sexan públicos. Aquí, o novo borrador elimina a puntuación pola experiencia docente previa noutras especialidades do corpo que se opta ou de distintos corpos a este en centros públicos e tamén a experiencia docente previa en especialidades de distinto nivel ou etapa educativa coimpartido polo corpo que se opta noutros centros. Tamén se baremará ata 3 puntos a formación académica e permanente. Aquí, a novidade que trae o novo borrador é que se elimina a formación permanente. Por último, valoraránse outros méritos ata un máximo de 5 puntos. Nestes outros méritos obterase 2,5 puntos por cada fase de oposición aprobada en convocatorias a partir do ano 2012, incluído, ata un máximo de 2 convocatorias, e un punto se se superou a fase de oposición dunha especialidade diferente á que se opta. Aquí, a novidade do borrador é que se elimina o punto por ter superado unha fase de oposición en especialidades diferentes. A puntuación máxima do baremo sería de 15 puntos. Outra novidade importante do novo borrador sería que se introduce a eliminación da fase de prácticas neste sistema de concurso único. O segundo sistema de oposición é o concurso oposición. A puntuación do concurso oposición resultará da ponderación dun 60% para a fase de oposición e dun 40% para a fase de concurso, cunha puntuación final de entre 0 e 10. A fase de oposición terá unha única proba dividida en dúas partes que non terán carácter eliminatorio. E cales son estas dúas partes? A parte A consistirá no desenvolvemento dun tema a escoller entre 3 bolas no caso de especialidades con 25 temas, 4 bolas entre 26 e 50 temas e 5 bolas se a especialidade ten máis de 50 temas. A parte B consta de dúas opcións e só teremos que escoller unha das dúas, que será ou ben defender unha programación didáctica ou ben defender unha unidade didáctica, da que o aspirante decidirá o contido. Outra novidade moi importante deste novo borrador é que xa non se fala de programación didáctica e pasa a falarse única e exclusivamente de unidade didáctica. Hai que ter en conta que nas especialidades propias da formación profesional específica, a unidade didáctica poderá referirse a unidades de traballo e nas especialidades de orientación educativa e na de servizos á comunidade, os aspirantes poderán optar por desenvolver un programa de intervención nun centro escolar ou nun equipo de orientación educativa e psicopedagóxica. Ademais, hai que ter en conta que nas especialidades de carácter aplicado, habilidades instrumentais ou técnicas, pode haber unha parte práctica dentro desta parte B. Por último, desta fase de oposición, os tribunais só publicarán unha nota final e global da proba única e deberán obterse polo menos 5 puntos para acceder á fase do concurso. E con respecto á fase de concurso, cuxo baremo ten un máximo de 10 puntos, valorarase a experiencia previa ata 7 puntos, a razón de 0,7 puntos por ano. Na imaxe que estades vendo, de novo recollemos a puntuación outorgada no caso de que a experiencia fose en distinto corpo ou noutros centros que non sexan públicos. Un cambio importante aquí é que a experiencia docente previa en centros públicos só se valorará a da especialidade do corpo ao que se opte. Aquí tamén de novo hai un cambio que consiste en que a experiencia docente previa deixaría de puntuar en especialidades de distintos corpos aos que se opta en centros públicos e tamén en distinto nivel ou etapa educativa coimpartido polo corpo ao que se opta noutros centros. Ademais, puntúa tamén a formación académica ata 2 puntos e outros méritos ata 1 punto, tendo en conta que 0,5 poderase conseguir por ter superada unha fase de oposición desde 2012. E por último, o novo borrador introduce dúas modificacións nestes dous últimos apartados, que son que non se baremaría a formación permanente e que ademais agora puntuará 0,75 ter superado unha fase de oposición na mesma especialidade dende 2012.
Para rematar, queremos informarvos de que o Ministerio respondeu ás propostas feitas na mesa indicando que analizaría a posibilidade de introducir cambios no baremo, concretamente na posibilidade de incorporar a puntuación por formación permanente no apartado de outros méritos e en ter en conta a puntuación noutras especialidades e corpos propostas nas que a CIGA Ensino fixo especial fincapé. E ata aquí a información máis importante que vos queríamos trasladar. Se queredes consultar máis detalles sobre estas modificacións do Real Decreto de Acceso, tedes a información na nosa páxina web.